Sácate, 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 bru, bru, bruxa. Sácate, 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 bru, bru, bruxa. Sácate, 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 bru, bru, bruxa. Bo día, amigas e amigos. Hoxe imos falar dunha festa moi importante que celebramos en Galicia, o Día das Letras Galegas. Para coñecer mellor esta celebración, os nenos e nenas de quinto e sexto de primaria falaremos da orixe deste día. Para empezar, que son exactamente as letras galegas? As letras galegas son unha festa moi especial que celebramos en Galicia para festexar a nosa lingua e homenaxear as persoas que escribiron libros, poemas e historias en galego. Cada ano adícase a un escritor ou escritora importante da nosa cultura. E cando se celebra? Celébrase todos os anos o 17 de maio. Sácate, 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 bru, bru, bruxa. Sácate, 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 sácate. E por que se escolleu precisamente esa data? Porque o 17 de maio de 1863 publicouse un libro moi importante. E que libro se publicou? Cantares gallegos de Rosalía de Castro. E por que foi tan importante ese libro? Porque este libro axudou a recuperar a nosa lingua e dá comenzo á época do Rexurdimento. Pero moita xente pensaba que escribir libros en galego non servía para nada, que era de paletos. Pero Rosalía e moitos escritores e escritoras galegos non se renderon e demostraron que temos unha lingua maravillosa. Entón, Rosalía axudou a que a lingua galega volvese ter forza? Tal cal, gracias a ela e a outras persoas, o galego segue vivo e forte. E quen tivo a idea de crear o Día das Letras Galegas? A idea foi da Real Academia Galega no ano 1963, cando se cumprían 100 anos da publicación do libro de Rosalía. E como celebramos esta festa en Galicia? Eliximos un autor ou autora que axudou a que a nosa lingua siga viva. Estas autoras e autores teñen libros publicados que poden ser de teatro, poesía, narrativa, etc. E nos coles que actividades facemos? Lemos poemas e contos en galego, aprendemos cancións tradicionais, representamos obras de teatro, coñecemos a vida da autora ou autor homenaxeado ou homenaxeada. Tamén hai concertos, exposicións e programas especiais na radio e na televisión de Galicia. Por outra banda, nos concellos celebran festas con música, contos e moitas cousas chulas. Un xeito divertido de fomentar a nosa lingua. Por que é importante seguir falando galego hoxe en día? Porque o galego forma parte da nosa identidade, da nosa historia e da nosa maneira de ver o mundo. A nosa lingua é un tesouro e cando falamos galego estamos coidando algo moi valioso. Espero que xa teñades claro por que celebramos o Día das Letras Galegas e o importante que é para o noso pobo seguir celebrando cada ano este día. E así, oxalá dentro duns anos, o galego sexa a lingua materna de moitos nenos e nenas. E a continuación, os compañeiros e compañeiras de terceiro e cuarto de primaria van falar de Begoña Camaño, autora homenaxeada este ano. Begoña Camaño naceu no barrio do Calvario, en Vigo, en unha cidade galega moi grande e chea de actividade preto do mar. Dende pequena encantáballe escoitar contos, ler libros e aprender cousas novas sobre o mundo e as persoas. Estudou primeiro preto da súa casa e despois fixo a primaria no Colexio Amor de Dios e máis tarde foi ao Instituto Alexandra Bóveda. Cando medrou decidiu estudar maisteiro, porque lle gustaba moito ensinar e axudar aos demais a aprender. Ainda así acabou traballando no xornalismo, outras das súas paixóns persoais. Nesta profesión
poder informar e comunicar noticias á xente. Traballou durante moitos anos en diferentes emisoras de radio falando de temas importantes e entrevistando a moitas persoas cada día. Na Radio Galega participou nun programa moi coñecido chamado Trécolas, que era seguido por moitos ointes en Galicia. Un espazo divertido e cultural onde se falaba de libros, música, cine, teatro e moitas curiosidades de Galicia. Begoña Camaño destacaba pola súa maneira clara e cercana de comunicar. Tamén escribiu artigos en xornais e revistas galegas como A Nosa Terra, Festa da Palabra Silenciada e Andaina, onde falaba sobre cultura, literatura, igualdade e temas importantes da sociedade galega. En moitas das súas colaboracións defendía a igualdade entre os homes e mulleres e loitaba contra as injusticias. Ademais de xornalista, Begoña Camaño converteuse unha escritora moi importante da literatura galega actual. Cos seus libros conseguiu que moitas persoas disfrutasen lendo en galego. Escribiu libros moi coñecidos como Circe, o prazer do azul e Morgana en Esmelle, inspirados en lendas e personaxes antigos da mitoloxía. Nas súas historias aparecen mulleres fortes, valentes e intelixentes, ademais de aventuras cheas de maxia e imaginación. O seu traballo como escritora foi moi valorado por lectores, lectoras e expertos da literatura galega. Grazas aos seus libros e ao seu talento recebeu premios importantes que recoñeceron a súa gran achega á cultura galega. Sempre defendeu a lingua galega e traballou para que a cultura do noso país fose respectada e coñecida por máis persoas. Por todo o que fixo pola literatura, pola lingua e pola igualdade. No ano 2026 dedícasese o Día das Letras Galegas. Nos estudamos o libro de Begoña Camaño Morgana en Esmelle. El escribiu libros onde as protagonistas son mulleres fortes e valentes. Nesta obra a protagonista é unha maga moi poderosa. Escribía moitas historias sobre ela dicindo que era mala. Non era certo e a enfadaba moito, así decidiu viaxar, chega a Esmelle. Decide contar o que pasou de verdade e comparte as súas historias. La xente va viendo que é boa. Nesta obra vexo o importante de escoitar a todo o mundo. Non todo o que nos contan é así. Temos que coñecer todas as partes. Era unha meira moi poderosa e moi sabia que sabe hacer un maseo. En Peope, unha ladiña. E vive unha liña moi longe de Tite. Ainda que viven moi longe, escriben cartas e fan amigos. Nas miñas cartas contanse como se senten e que desean para as súas vidas. Non les dá moito medo a unha a outra. Son mavadentes. Eso es decidir por ella es más. Amistades son más fuertes. ¿Y quién se celebra la primera vez? ¿Quién fue la persona por la
¿A quen se dedica as letras gallegas este ano? Nació Cabaña Camayo. Otra caballo. Quedado. ¿Cuáles son sus obras más importantes?